O Consello da Xunta celebrouse hoxe en Santiago cun amplo paquete de anuncios en materia de educación, política social, enerxía e vivenda, medidas que foron presentadas polo presidente do Goberno galego, Alfonso Rueda. No ámbito educativo, a Xunta iniciou os trámites para a nova Lei de Aprendizaxe Permanente de Persoas Adultas, que sustituirá a normativa vixente dende 1992. O obxectivo é adaptar a formación continua aos cambios sociais, tecnolóxicos e laborais das últimas décadas, garantindo o acceso á aprendizaxe ao longo de toda a vida para maiores de 18 anos. A previsión do Goberno galego é remitir o texto ao Parlamento a comezos de 2027. No ano 92, esta lei, respecto á educación de adultos, estaba centrada en que obtiveran o título de ensinanza básica, porque naquel momento había moitos adultos que non dispoñan deste título. O sea, afortunadamente, as cousas cambiaron, este xa non pode ser o objetivo principal, os datos amosan que, xa digo, afortunadamente, isto non é así porque a gran maioría da poboación xa conta con esta formación e, polo tanto, o que facemos é recoller esta realidade, marcar os dos obxectivos e iso que hoxe nos leva a iniciar os trámites para aprobar a nova Lei de Aprendizaxe Permanente de Persoas Adultas. En política social e enerxética, o presidente da Xunta anunciou que o Executivo galego personarase ante o Tribunal Constitucional fronte aos recursos do Goberno Central contra a Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2025. Estes recursos supoñen a suspensión do modelo galego de homologación automática da dependencia e da discapacidade, así como do plan de repotenciación dos parques eólicos. O sea, acabamos de autorizar que a Xunta se persone ante o Tribunal Constitucional para defender a posición de Galicia ante as paralizacións que estes dous recursos supoñen, porque entendemos que son insustas, contraproducentes e perxudiciais. Dende logo, a que o recurso contra a homologación automática de discapacidade cando hai dependencia, para que se faga unha idea, esta medida, a toda agora, beneficiou a 12.000 persoas en Galicia. En materia de vivenda, a Xunta anunciou un incremento do 50% no orzamento do bono Emancípate, que contará este ano con 3 millóns de euros. A segunda edición do programa abrirá o prazo de solicitudes o vindeiro venres, 13 de febreiro, e está dirixida a mozos e mozas menores de 36 anos que se emancipen nunha vivenda en alugueiro ou en propiedade. As axudas de 1.500 ou 3.000 euros segundo caso están pensadas para afrontar os primeiros gastos do fogar e deberían solicitarse a través da sede electrónica da Xunta ata o 30 de abril. O que facemos é unha segunda convocatoria e ampliamos a cantidade que destinamos o ano pasado nun 50%. Este ano serán 3 millóns de euros co obxectivo de chegar, se o ano pasado chegamos a algo máis de 1.000 beneficiarios, pois chegar, dependerá da modalidade, as cantidades son diferentes, se optan por alugueiro ou por propiedade, chegar ao redor de 1.500 beneficiarios mozos e mozas. A cuantía serán 1.500 euros para os que decidan vivir de alugueiro e algo máis, o doble, 3.000 no caso de que se independicen cunha vivenda en propiedade. Con estas medidas, o Goberno galego busca avanzar en ámbitos clave, marcando as prioridades da Xunta para os vindeiros meses.